Si, penso que agora se está empezando xa a considerar como un instrumento máis serio do que se consideraba ao mellor hai anos. Bueno, estas son todas as armónicas que suelo usar, diferentes afinacións, dependendo da tonalidade na que toca a guitarra. Digamos que a armónica se toca por posicións, hai 12 posicións, pero as usadas no blues son as tres primeiras, que son, por exemplo, para blueses máis clásicos con as estruturas un poquinho diferentes, tipo temas así polo estilo. Este sería unha primeira posición para temas un poquinho máis folkis e todo este tema. Despois está a segunda posición, que é o sonido máis que todos relacionamos con Chicago. E despois temos o que é a terceira posición, que é pois, os temiñas un poquinho máis tristóns, en tonalidade, unha tonalidade menor, non? E bueno, como dato, solo dicir que, vale, a historia da armónica foi bastante importante cando empezaron a mandar instrumentos por correo, mandábanos ao Mississippi, bueno, a peña de pasta as compraba e as daba os da plantación e todo o tema, e eles iban improvisando, imitando as galiñas, e sobre todo imitaban o tren, non? Calo eles vían pasar o tren, todo o tema, pois intentaban imitar eses sonidos, e todo bluesman que se prece que toca a armónica debe sonar o tren, non? Debe facer sonar un tren que camiña un pouquiño. E bueno, así un pouquiño que a armónica por riba, así de...